Moi boas a todos e a todas. No novo capítulo do Eu Son Camariñas desprazámonos ata Ponte do Porto para falar con un rapaz que está a desenvolver un proxecto tecnolóxico que pode cambiar o futuro do transporte. Unha aplicación móvil que permitirá a estes traballadores comunicarse de forma gratuita, sinxela e segura, ademais de saber onde poder comer, dormir ou ben descansar. Falará ademais das tecnoloxías en xeral, do seu presente e do seu futuro. Hoxe, con todos nós, Fran Pais Fondo. tal? Boas, Fran. Que tal, Vítor? Bueno, estamos aquí na ponte, concretamente nun sitio que, bueno, pues foi especial para ti, non? Mientras estabas casando aquí. Sí, bueno, aquí foi donde empezou un pouco todo, non? Aquí era donde nos juntábamos de pequenos, íbamos recollendo casa por casa, e dicían, bueno, veña, vamos xogar ali ao pabellón, e, bueno, viñemos aquí pasar a tarde, parte da noite, o que nos deixábamos, hasta onde podíamos. Eu vexo que ten uso, bastante uso, non? Contastesme aí unha historia dun furadiño ali. Sí, bueno, eran remedios caseros para non ter que facer 5 km para ir coller unha pelota, pois cando non caía a pelota, íbamos modificando, non? Para adaptalo. Pois, hoxe tamén iba a estar aquí teu irmán Mario. Sí. Pero teu irmán Mario xa non xogaba aquí, por exemplo. Xa é de outra generación e xa... Cando el, a ver, queiras que non son 14 anos de diferencia que nos levamos, outra generación, isto non existía, vamos. Isto é de nova construcción, máis ou menos. Sí, relativamente sí, non sei o tempo que levará exactamente, pero bueno... Sabes onde xogaba Mario? Sí, xogaban moito na zona do Penedo, que antes, bueno, estaba mellor para xogar que agora está, bueno, pues era algo máis bonito para que a comer, a pasar ali un rato, pero eles antes, bueno, xogaban por ali ca pelota e tal, e tamén na zona do parque, tamén teñen xogado moito tempo. Pero, bueno, xa non era esta zona, xa habitaban por outros sitios. Outros lugares. Salindo os dous agora da ponte, crecendo aquí, agora estades chegando a toda Europa cunha aplicación. Como vos sentides con eso? Pois estamos un pouco asimilando todo, porque así de primeiras non é fácil ter todo atado e que non se che escape nada, pero, bueno, levámoslo pouco a pouco, aconsellándonos con xente que, bueno, que vive xa nestes mundos e que ten un pouco máis de control que nós. Nos pode guiar un pouco. Que nos pode guiar, porque nós, a ver, controlamos do que controlamos, pero non controlamos de todo, ninguén controla de todo, entonces teste que aconsellar ben de xente que che leva adiante, non? Entonces, bueno, un pouco os pasos que estamos seguindo agora. E así falando de que vos tedes que aconsellar de xente e tal, a mí o que me chama a atención, que creo que tamén ten que ver con isto, é como surge a idea, de onde sale todo isto.
Bueno, pois como te podes imaginar, isto surge un pouco de conversacións na casa por culpa de meus pais e de meu irmán, que, bueno, planificaban viaxes polo tema dos buses, e ao mellor estábamos comendo un domingo que baixábamos os dous, e dicíamos, el dicíame, teño que ir a Sevilla para a semana que ven, e levo un bus con 50 personas, e dicíame, pois non sei moi ben, teño que deixalos neste museo onde podo aparcar o bus sin que estorbe e non me multen, ou onde podo parar máis de media hora para descargar e que a xente para tomar un café. Ti non conoces, se non conoces a zona, se non frecuentas, non sabes realmente cal é o sitio bo. Entón, ao mellor, a solución que tiña hasta ahora era meterse nun grupos de Facebook que hai dedicados para transportistas, ao mellor con 20.000 camioneros ou así, que plantean as súas dúdas e outro que está dentro do grupo de Facebook, pois respóndelle, non? Entón, era o método que usaban hasta ahora, e daí surge un pouco a idea, non? O meso de Facebook pode dar algunha solución, pero parece que é un pouco caótico, non? Sí, é que daí sale o tema, que nos sentamos e dixemos nos, ostras, pero non hai nada, ningunha app xa neste mundo que aporte isto a un transportista profesional, porque non existe unha aplicación como tal. Por que non nos decidimos a tirar para diante e a armar unha aplicación para isto? E meu irmán propúxome, dixome, eu técnicamente non teño esos conocimientos, pero ti que controlas desa parte, por que entre os dous non facemos algo que sea útil para o transportista, que podan contactar entre eles máis facilmente sin ter que recurrir a un grupo de Facebook, que a mellor dentro do grupo hai unha persona cun perfil falso que che responde e méteche nun compromiso, porque ti realmente non podes verificar esa identidade. Entonces, pois, salí un pouco por eso, non? Claro, se hai dúas patas, el está dentro, ti és un pouco a parte técnica, claro, digamos. Exactamente, uníase unha cousa ca outra e faltaba eso, un terceiro perfil que fora a parte de marketing que nos pusera un pouco para vender a idea e poder mandar a todo só. Exacto. Bueno, estásme falando casi como de un equipo de 3 personas, así, nas películas e todo isto, pois normalmente vemos o informático, el solo ali, desarrollando todo, porque vexo un mito. Entón, como de importante é un equipo neste tipo de proxectos? Pois, como dís, o equipo é prácticamente todo, non? É o que se di moitas veces, se queres chegar rápido vai ti solo, pero se queres chegar lesos é mellor ir en equipo, non? Entonces, a ver, nos realmente cunha pata sola isto sería inviable facelo, porque, por exemplo, o meu irmán ten moito conocimiento do que é o gremio do transporte, pero a nivel técnico non vía a viabilidade de poder facer algo así, non? Entón, eu aporto esa parte técnica, e a outra pata que é David Fernández, que é un chico de Ferrol, que está con nós, é o que aporta a parte de marketing, non? De conseguir darlle para diante a aplicación, porque ti podes ter unha aplicación buísima, técnicamente un bicho, pero que se non o sabes mover, ni mover nos sitios correctos, é imposible que vai adiante, non? Entón, ter un pouco as tres patas é o importante, e nós ese hito cumplímolo e vémonos fuertes para seguir para diante, non? Claro, ahora estamos aquí falando, ti e máis eu, que sabemos máis ou menos de que vai a aplicación e tal, pero a xente na casa estará dicindo, esa aplicación que é? De que vai? Pois realmente trátase dunha aplicación, unha plataforma móvil, tanto para Android como para iOS, no que nós o que intentamos é que sea unha plataforma para comunicación directa entre transportistas. É que nesa aplicación teñan toda a información que eles necesitan e podan comunicarse entre eles, non? Por exemplo, ter información onde poden comer un restaurante bo para grupos, onde poden pesar un camión nunha báscula, onde poden reparar calquera avería nun tacógrafo, que teñan todo o que eles necesitan nun vistazo e rápido. E que tamén podan entablar conversacións directamente entre eles de profesional a profesional sin intermediarios nin alguén que os poda confundir, non? Entón é un pouco o que buscamos, hasta incluso precios de gasolineras en tempo real, incidencias na carretera que podan afectar a un transportista que pasa horas aí, entón é o que intentamos, non? Aglutinar todo nunha app sencilla e fácil de usar. Entón sería un pouco como eses grupos de Facebook, pero con eses profesionales verificados, asegurándose de que a información sea veraz. É todo nunha aplicación sola que máis ou menos é máis sencillo, non? Sí, exactamente. Nós o que buscamos é que a información que se intercambian entre eles sea viable e eficaz e veraz. Quero dicir, que non veña dunha persona que non se sabe exactamente a súa identidade nin nada. Entonces, nós o que propusemos é, vale, queremos un chat directo entre transportistas. Como facemos? Pois, por exemplo, verificando, cando ti entras na aplicación, ti podes descargala, calquera pode descargar e usala, pero non podes crear información nin contenido dentro dela a non ser que seas transportista. E que diferencia hai? Pois cando descargas, podes entrar como invitado, solamente para consultar, ou registrarte como transportista. Para registrarte, tens que pasar unha validación que facemos nós interna con páginas do Ministerio de como teñen un título de transportista profesional.
que todos os transportistas hoxe en día teñen que telo para traballar cun camión, cun bus, levar xente, é necesario ese título, non? Entonces, a través deso verificamos que realmente é un transportista que comparte información. Claro, eu preguntabache antes un pouco como levabades isto de estar casi en toda Europa, porque hasta onde teño entendido foi casi como un boom. Fui de 0 a 100, prácticamente. Como foi eso logo? Como se dou esa situación? Pois sí, a verdade é que foi un boom, porque xusto coincidiu que sacamos a aplicación ao mercado creo que foi en diciembre, máis ou menos, finales de noviembre, principios de diciembre, foi cando a sacamos no app de Android, que a sacamos antes que en iOS, e estábamos valorando un pouco a tracción que tiña, e foi de repente cando se produzo o tema este das nevadas, que afectou a toda España, sobre todo a Madrid, non? Que foi unha nevada abismal aí 2-3 días. E entón foi cando pensamos, ostras, empezamos a mirar os grupos de camioneros do Facebook e dixemos, ostras, hai un lote de camioneros parados que non saben o que facer, están consultando información, a ver onde hai retención, cando van poder moverse, por que non nos metemos aí e aproveitamos ese chance a ver como tira a aplicación. Claro, é xusta a información que tedes vos. Exacto. No momento e no lugar que... Empezamos a traballar eses grupos neses días e fixos unha bola de neve e a xente empezou a descargala hasta o punto de que non éramos capaces de validar. Eu teño estado o día inteiro, neses 3 días, o día inteiro diante da pantalla validando transportistas porque non daba feito. Ter que chamar a meu irmán e dixer, méteme un cable aquí porque non desbordamos. Foi así como foi ese boom, non, de descargas. Bueno, pois, se che parece, eu, hasta onde eu teño entendido, tedes aquí unha oficina onde traballades este tipo de proxecto, onde traballades este proxecto. Se che parece, pois, podías nos enseñar, así vemos onde traballades, como é o lugar. Sí, porque, a ver, realmente nos falta un sitio para xuntarnos cando os dous vimos de fora, porque el vive na Coruña e eu vivo aquí en Carballo, para reunirnos e traballar en conxunto, armamos aí unha oficina e se caes, pois, sí. Vamos vela e enseñamos un pouco como é o sitio. Acabo de darme cuenta ao entrar así que ainda non deixamos o nombre da aplicación, Breiko Breiko. Sí, importante tamén. Sí, porque si non... Pero este sería a oficina, entonces, aquí onde traballades? Sí, bueno, aquí máis ben onde poñemos o traballo en común, non? Porque nos traballamos nesto toda a semana, cada uno na súa casa, e despois aquí, cando quedamos para comer na casa dos meus pais, ou na de miña abuela, ou donde sea, pois vimos unhas horas para aquí, metemos todo en común, desarrollamos o planning da semana, que vamos facer esa semana, que cousas quedan por facer, onde poñemos un pouco todo en común, non? Entonces, bueno, decidimos facer un sitio así. Claro, que eu tamén vouche preguntar polo tema dos traballos, pero antes de saltar con eso, me gustaría saber, esta aplicación é completamente gratuita, é dicir, eu podo descargala, como nos dixastes antes, que podo usala como un usuario normal, non son camionero ni nada, pero podría mirar aí os datos. Pero eu teria que pagar para usala? Non, ningún usuario ten que pagar por ela, simplemente descargala, se és transportista e te registras e che validamos, podes compartir información, e se non és transportista, podes consultala. Ti podes consultar precios de gasolineras en tempo real para toda España, podes consultar incidencias na carretera por se tens que salir cun viaxe e non tens por que ser transportista, podes necesitar esa información e podría mirar. Sí, sin problema ningún. Claro, entón, a miña pregunta aquí é, se é totalmente gratuita, como podríades ganar cartos? Porque isto a largo plazo, pues, sin que exigides cos vosos traballos en estes momentos, pero se vos pudedes dedicar a isto, casi mellor, non? Entón, como poderíades ganar cartos con esta aplicación? Sí, bueno, esa é a dúda que ao final se plantea todo o mundo, non? Como unha aplicación que é gratuita pode generar pasta, non? Pois aí nos planteamos varias vías de negocio. Unha venta de datos de ubicación, porque como sabedes, bueno, as empresas que desarrollan GPS, como pode ser Google, como pode ser TomTom, necesitan datos de ubicación de teléfonos. Para sacar os datos, por exemplo, ti vas daqui a Coruña, abres Google Maps e dixe na túa vía que vas ir hai demasiado tráfico. Como saben eles que hai demasiado tráfico nun momento dado nunha vía? Pois co rastreo dos teléfonos, sabendo que un móvil está nesa posición nese momento, se hai máis móviles que a dos que suele haber nese momento, pois hai moito tráfico, se hai menos, hai pouco. Entonces, esas empresas compran eses datos, teñen un canon establecido, por cada millón de datos, danche X cartos. Entonces, ti, se un camionero leva a aplicación aberta,
podes saber a ubicación dun teléfono nun momento dado, non quen é, non a súa privacidade, pero sí que podes saber que aí hai un teléfono. Entón, esa é a información que les compran. Entón, nós, a partir da venta desa información, podemos generar diñeiro, tamén a través de publicidade, facendo campañas de publicidade para empresas como poden ser de gasolineras ou talleres mecánicos ou que queiran meterse dentro da app, tamén lle podemos dar visibilidade. É unha terceira vía de negocio que tamén estamos explotando, é o tema das empresas de grandes cargadores, empresas de logística que queren un pouco contactar cos seus camioneros e non teñen forma, pois nós vamos darle unha plataforma para que podan directamente contactar con eles e cobrar por uso, claro. Sí, que eso tamén me dixestes algo de que a radio desapareciu xa hai un tempo. En estes momentos, como contactan as empresas cos seus camioneros e tal, é a través de chamadas, simplemente, como simples mortales, vamos a decir. Sí, porque antes, bueno, os que andan nestes gremios se acordarán que había unhas emisoras nos camións e nos buses, emisoras de frecuencia, que os camioneros se conectaban entre eles para falar, non? E incluso as empresas contactaban cos camioneros a través das emisoras. Pero agora non existe nada así. Entonces, nós o que intentábamos a través da app era dar esa comunicación camionero-camionero ou camionero-empresa que sea fácil, porque agora a única solución que teñen é nós contrastámoslo con varias multinacionales que xa tuvemos en contacto, non teñen esa ferramenta, e o único que fan é ter que levantar o teléfono e chamar ao camionero, pero fan parar o camionero, é algo que non é útil po día a día, non? Entonces, nós intentamos aportarlle esa vía de escape para que les podan contactar entre eles, non? Bueno, antes de continuar co plano económico, a mí o que me interesa é o que dixen antes, que vos seguides con dous traballos de alguma maneira, porque este é un traballo, te sigues traballando en Indra, se mal non me acordo, e teu irmán sigue conducindo os autobuses. Entonces, que implica ter dous traballos na vida? Que tipo de malabares e cales son as cousas que tedes que deixar un pouco de lado, non? Pois, organización. Toda organización, sin organización é imposible gestionalo, non? Entón, bueno, como dixo, eu traballo para Indra, para unha empresa, traballo na Coruña, non? Agora estamos na casa polo tema do coronavirus e tal, pero si, sigo traballando para eles, e teño unha jornada laboral normal, traballo, levanto máis 7 e pico para traballar e acabo a 6 da tarde, entonces a isto dedico o tempo que teño cando acabo de traballar, este ano ainda menos, porque estou facendo un máster, acabei no hora, en Big Data, que tamén está un pouco relacionado con todo isto. Estou non acabando agora, entonces eu teño días que ao mellor acabo de traballar a 6 da tarde, a 6:30 empeza a clase, hasta as 8:30 estou en clase, acabo a clase, métome coa aplicación, con breako, ao mellor estou hasta as 10 da noite, 11 da noite, que me meto a cenar e tal. E tamén, bueno, intento compaginar un pouco co deporte, porque sempre me gustou e sempre fixen deporte, entonces intento tamén manter todo, e teño días a hora que teño para parar a comer, dedicala a correr ou a salir ca bici ou despois comer en riba do escritorio mentre estou traballando ou sacar horas donde podo, non? É un pouco caótico, pero tens que facelo así. Claro, porque, canto tempo se mantuvo esta dinámica de vida que levas así organizada pero un pouco caótica? Que tempo levades desde que se ten a idea hasta que sale a primeira? A cal é ese proceso? Bueno, pois isto todo comeza fai 3-4 anos, máis ben 4 anos, cando surgiu a primeira idea. Entonces foi todo cuestión de mirar como facela, como levala a cabo, e os medios, porque claro, ti podes ter unha idea que a ti che parece a hostia, pero que despois levada ao mercado non funciona. Entonces, o primeiro era desarrollar o produto, despois validar o mercado, e unha vez teñas validada a tracción ao mercado, ir a por pasta e facelo grande, non? Entonces, eses pasos xa os pasamos, xa desarrollamos a aplicación, xa valoramos a tracción no mercado, que era hasta onde estábamos agora, e unha vez supemos que tiña tirón e que a xente lle interesaba, agora o objetivo é buscar financiación para crecer e desarrollar todo o roadmap que temos, ou plan de futuro que temos coa aplicación, e tirar para diante. Hai que seguir os pasos que mandan, pero a idea é esa. Repetistes unha palabra varias veces, que é tracción. Que significa eso? Un pouquinho. Vale, pois nada, con tracción refiarme un pouco ao tirón que ten a app para o usuario final, non? O que chama a atención a app para que un usuario poda descargar, non? Porque clientes potenciales, por así decir. Exacto, a capacidade que ten a app de captar clientes. Porque, claro, ti se tes unha app genial, pero non chama atención, nin tracciona, nin ten descargas, pois é imposible sacar beneficio de aí, non? Entón, ese é o primeiro que che mandan validar. Todo inversor, toda persona que quere invertir en ti e sacarche adiante, o primeiro que che di é que necesita tracción. Claro, o usuario a descarga. Estou repetindo aí
unha palabra moitas veces, polo que vexo, que é tracción. Que significa esa palabra? Porque estamos aquí perdidos, algúns. Eso para nós, a verdade, que é un término bastante importante, pero si que sentámonos que ainda non te ofrecín e comentamos. Mellor un pouquiño. Entón, que é iso da tracción? Pois nada, a tracción é a capacidade que ten a app de captar usuarios, non? De que un potencial cliente a descargue e a utilice, non? Entón, todo iso ten que estar medido para un potencial inversor, para ir buscar financiación, un inversor que vai invertir en ti a súa pasta quer saber se lle vai poder sacar beneficio, non? Unha empresa si quer invertir en ti ten que saber tamén a quen vai a chegar. Exacto. E que capacidade ten a app de chegar a esa xente que el pensa que vai chegar. Entón, esa é a forma que temos de medirlo, e para iso desarrollamos todo este panel de métricas que foi feito por nós tamén, no que sacamos datos como o coste por clic, o coste de captación, o importe total que se gasta en marketing nun período, todos eses datos pídenchos e tens que quitalos un pouco tamén para saber como traballa a app, como vai a app no mercado, no día a día. Entón, a pregunta que me surge a min aquí é que tipo de empresa se interesa por esta aplicación e que beneficios surge para esta empresa, mas tamén para os usuarios da aplicación en relación. Pois unha empresa vai se beneficiar de moi diversas formas. Por exemplo, unha empresa como pode ser unha compañía que leve gasolineras, como pode ser Repsol, como pode ser Valcarce, diversas marcas que estén interesadas en captar a atención de transportistas, porque non é o mismo encherlle un tanque, por exemplo, a un coche que che leva 50-60 euros, que encherlle un camión ou un bus que che leva 1000 euros. Entonces, son potenciales clientes que necesitan captar usuarios e que nós lle podemos aportar valor. A cambio dunha publicidade dentro da aplicación, ter un vale descuento pos usuarios, que nós lle podamos aportar descuento tamén a un usuario en función dun ranking, establecer un ranking según os kilómetros e o uso que faga da app, establecerlo dentro do ranking e aplicarle un porcentaje de descuento ou outro, non? Sí, así tamén favorecedes o uso da app con tal. E tamén coas valoracións que se fan entre eles, por exemplo, ti compartes unha información e eu valoro esa información según a valoración que eu teña, como faen moitas apps como pode ser Wallapop. O Wallapop ti valoras un produto e en función do valor que ti teñas como usuario, das opinións que che dá a xente, a xente se fija en ti e tes un ranking. Entón, eso tamén lle aplica un condutor e é o que vai facer, é o que nós chamamos gamificación. Facer da app un xogo para eles, para que lle sea útil, non? Sí, porque todos queren ter unha boa valoración, ser, entre comillas, respetado, digamos, na aplicación. É ter un bo descuento. E despois outra línea tamén para as empresas que poden estar interesadas é o feito de ter controlados os seus transportistas, saber por onde van, saber poder comunicarse con eles, e todo eso podemos vender a un particular, ti non lle podes cobrar unha tarifa por usar a app, pero a unha empresa sí, porque pode pagar e non ten problema, vai salir rentable. Entonces, mas saca outros beneficios que non saca. Exactamente. Entonces, por aí son un pouco as líneas, non? Nese marco, esta semana temos unha das atraccións máis grandes a nivel tecnología que hai en Europa, que é o Mobile World Congress, que se fai en Barcelona. Pois esta semana imos acudirnos, que nos deron a opción de meter un stand, invitáronos, entonces vamos a estar ali, vai irme o irmán en persona porque eu por motivos laborales non podo acudir, vai estar ele aí 3 días, que para darlle tamén visibilidade nesto que comentamos das empresas e que se fijen en nós, non? Mas tamén o que falamos antes, que claro, desde a ponte a toda Europa. Sí, de feito incluso temos un socio en China, porque agora non empezamos 3 socios, pero agora somos 7 socios, creo que somos e un deles está en China, entonces tamén che dá un pouco a valoración do... Xa non é Europa, é todo o mundo. Sí, xa vai... O objetivo é... expandirse. A gran escala, sí. A última pregunta que quería facerche antes de cambiar de ubicación, de salir de aquí da vosa oficina, era relacionado cas críticas, porque tamén, ao mellor, pois, non neste ámbito, pero tamén nas redes sociales pode haber críticas e tal, entón, vos como gestionades esas críticas así de forma productiva na aplicación? Pois a verdade é que o tema das críticas é un tema complicado, sobre todo ao principio, porque cando non estás neste mundillo costache moito encaixalas, non daslle moita máis magnitude que en realidad ten, entón tens que aconsellar da xente correcta. Nos pasounos que os primeiros días, cando foi o tema da nevada, tuvemos algunha valoración mala dentro do App Store de Google, entón dixía, hostia, estou facendo unha aplicación genial que lle vai ser de útil porque che dan esa impresión, non? Entón tens que falar con alguén que che sepa asesorar. E temos varios socios que están nese mundillo e dixeronos, a ver, estades dando máis importancia do que realmente ten. Tedes, agora que temos máis de 10.000 usuarios,
e queixanse 3, 4. A ver, tens que darlle a importancia, porque das críticas é do que se aprende tamén, e tens que saber corregir eses errores, pero tens que darlle a importancia realmente que ten, non magnificar, non cambiar a túa aplicación completamente por 3 usuarios que non están contentos, non? E incluso xente que se queixa dixe, bueno, pois neste teléfono, neste modelo non me funciona, entonces ti tamén tiras desa crítica para mellorar, para ver os problemas que ten a túa app, non? Entón tens que saber canalizalas, e unha vez sabes canalizalas, despois explotalas da mellor forma que podes. Ao final tamén sirve un pouco para que vos beneficiades delas. Claro, axudan vos a solucionar problemas. Sí, a crecer, a corregir os defectos que ti tens. Realmente pouco se usan esas críticas, tens que saber aprender delas, basicamente. Pois, agora que nos fixestes un pouquiño un resumen da vosa app, que a xente xa conoce de que vai e cal é o voso futuro, a min o que me gustaría que me levaras a un sitio que fora especial así tamén na Ponte, que é o que solemos facer nesta terceira parte do programa, que faláramos ali un pouquiño máis de forma personal, digamos. Sí, pois non hai problema, se che parecimos para o paseo, para baixo, para a zona de baixo, que é o que realmente marca o que é a Ponte do Porto, non? En si, a esencia do pueblo. Bueno, pois xa estamos outra vez fora, aquí no sitio que escollestes ti da Ponte, o paseo, un lugar emblemático, como dixestes ti, xa da zona. E o que quería ahora, sin cambiar de todo o tema, seguindo na tecnología, pero deixando a túa aplicación fora, preguntarche, xa que a túa aplicación, bueno, a túa non, a vosa aplicación, soluciona un problema que existe, ti que crees? Que a tecnología realmente dá máis problemas dos que xa había ou que nos está axudando en realidad? Bueno, eso, depende dunha visión que un teña tamén, non? A ver, a tecnología obviamente pode axudar moitísimo, se utiliza ben, pero tamén pode facer cousas que leven por exemplo, aos máis novos, non? As novas generacións que os leven polo camiño equivocado, non? Porque sabemos todos que un mal uso actualmente da tecnología pode lastrar moito, por exemplo, o aprendizaje dos nenos, que aprendan cousas que non deben, entón eu penso que aí todo vai no control que se faga da tecnología. Eu penso que aí cada pai ou cada tutor ten que saber que reacción de tecnología lle ten que dar aos máis pequenos e saber administrar eso, non? Porque... Claro, porque sobre todo a pregunta iba por eso, porque agora vemos que os nenos pois teñen un acceso casi limitado a unha información ou igual a páginas non deseadas. Claro. Entonces, a miña pregunta sería tamén que lle recomendarías ti aos pais para intentar pois que non sea tan fácil acceder a ese tipo de contenidos ou se é posible que non accedan directamente? Pois nada, eu penso que eso ten que ser un pouco, o acceso ten que ser gradual, non? A paulatino, nunca se lle pode dar acceso total a un neno a ese tipo de información porque evidentemente vai dar un mal uso, e sí que hai que ir abrindolle un pouco o acceso, non? Pouco a pouco a cada edad e gestionando ben ese tipo de información, non? Eu penso que incluso co tema de horarios, non, por exemplo, que un neno non tea cunha tablet ou cun teléfono as 24 horas do día porque non lle aporta. Por exemplo, establecerlle uns horarios, pois dicirlle, bueno, ti hasta as 8 da tarde non podes coller o teléfono, tens que ir a facalle, xogar cos nenos e tal, e a partir das 8 ou así, cando se recolla, pois aí xa darlle un pouco máis de acceso, a cada vez ir dándolle máis, que sepa tamén el como gestionalo, non? Pero non empapalos de tanta tecnología de repente porque absórbeno, non... E dentro da propia tecnología, algún tipo de ferramenta para capar ese uso, para que ao mellor non podan fedellar onde non teñen que fedellar? Realmente aí, máis que un programa que podas controlar con eso o que é o uso que fai un neno dun teléfono, por exemplo, hai cousas como pode ser o control parental dentro dos móviles ou tal, pero máis que eso eu penso que ten que salir un pouco do pai ou do tutor que é o que lle otorga ese cargo, non? Entonces ten que saber un pouco controlalo máis que unha aplicación, porque ti ao fin e ao cabo unha aplicación podes cerrala ou burlala e usalo igual, entonces, bueno, ten que ser máis un control que fagan os propios pais ou o tutor que sala dunha aplicación ese control, vamos.
tamén así xa, pero xa non cos nenos, sino con nós mesmos, co tema da tecnología. Ti crees que a xente realmente se entera un pouco do que está pasando ao seu redor no seu propio móvil ou no seu ordenador? Porque, por exemplo, descarguei a vosa aplicación e pedíame a geolocalización, como fan moitas outras aplicacións. Entonces, que realmente enterámonos do que estamos aceptando nas políticas e tal, se o sabemos ou non, como poderíamos solucionalo? Aí no tema da información, a verdade que é un punto bastante conflitivo, porque a xente ten moito medo de primeiras a descargarse unha app porque non sabe o que van facer cos seus datos moitas veces ou tal, pero bueno, eu aí tamén penso que é un pouco o problema do usuario, porque pásanos moitas veces, non? Que descargamos unha aplicación calquera, e esa aplicación na masa instalas ten unhas políticas que che fai ler, e moitas veces por non lelas e querer usar a app xa damos a aceptar a todo e non o leemos, non? Entonces, iso tamén é un pouco o problema do usuario común que non se para, non lle importa tanto os seus datos como realmente dá a ver, non? Entonces, no noso caso, por exemplo, na nosa aplicación, sí, claro, pídeche a ubicación, porque obviamente para establecer os canales de radio, de frecuencias, de tal, de cercanías, necesita a túa ubicación. Pero só simplemente sabe o posicionamento do teu teléfono, non usa os teus datos personales para nada, sino simplemente a posición do teu teléfono. Entonces, bueno, non é unha información moi que ao usuario lle toque moito, non, internamente, sino que é simplemente unha ubicación, non é conflictivo. Non dican nin como, nin simplemente onde está un móvil. Un móvil. Entonces, a ver, non é unha info moi conflictiva no noso caso, non, pero hai outros que sí, é que, bueno, hai que ter cuidado con ese tipo de información. Polo que me falastes ti un pouco, porque eu a verdade que non sabía moito desto, pero polo que me falastes ti e todo eso teria que ver ca Big Data, non? Un pouco o que fixastes ti no máster. Sí, bueno, agora, como te comentaba antes, acabei agora de cursar o máster en Big Data, e, bueno, trátase un pouco de saber explotar toda a información, non? Porque agora, no mundo que vivimos, hai unha cantidad inmensa de datos, e moitas veces non se sabe que facer con eles, están aí almacenados, pero non se sabe como explotar eses datos, non? Entonces, eso é o que estudias un pouco neste máster que fixen eu, coller grandes cantidades de datos e saber explotalas e a partir de aí sacar información, non? Como pode, por exemplo, ser unha cadena de supermercados que teña un supermercado de dimensións reducidas e queira saber que é o que máis se vende, para sempre ter reposición e cousas en stock do que máis se venda. Entonces, a explotar ese tipo de información das ventas que teñen en toda a súa cadena, pois tamén lle fai saber un pouco que é o que teñen que repoñer ou que non. Ese é un exemplo. Despois, o Big Data utilizase en moitos campos, como nas lecturas que hai agora automáticas de matrículas nos parkings. Ti entras a un parking, paras o coche diante da barrera e automáticamente, sin que ti salas do coche, levantache a barrera, non? Entón, iso faiche un escáner da matrícula e iso tamén é Big Data. Todo relacionado con inteligencia artificial, como robots e como todos esos automatismos tamén forman parte do Big Data. É todo un mundo de saber explotar a información e saber sacar de aí información interesante, vamos, de todos esos datos. Polo que me veis, as aplicacións do que ti estudiastes agora prácticamente son infinitas, é dicir, é o futuro. Entonces, ti que lle dirías un pouco a eses rapazas que queren estudiar isto, que se queren dedicar a isto? Bueno, sí, eu realmente decanteime un pouco por estes estudios polo plan de futuro, non? Obviamente as novas tecnologías é o futuro, non? Eu, a calquera chaval novo que se están iniciando e non sabe un pouco por onde tirar, eu recomendaría algo relacionado coa informática, porque, bueno, foi o meu caso, é no que eu controlo, pero é algo que está a orden do día e que nun futuro cada vez vai ir a máis, é o futuro, vamos. Bueno, ainda que no meu caso foi unha carreira bastante chunga, porque ten moita matemática, ten sistemas moi complejos. Unha vez aquí te sabes que a taxa de empleo é enorme, o sea, se non é o 100% debe ser o 95 ou 96%, as condicións laborales son moi boas, en general, entonces, bueno, eu penso que vale a pena esforzarse un pouco nos 4 anos ou 5 que che leva a estudiala, pero despois, bueno, tes moita salida e un plan de futuro moi bo. Claro, salida laboral, ahora co paro juvenil que temos a todo, pois, a verdade que é impresionante, que teña un 96, dixestes, 9%. Por aí, é increíble. Sí. Pero, máis específico, se alguén ten unha aplicación ou se ten un proxecto así como similar ao teu, ti que lle recomendarías para poder leválo a cabo e que chega ao puerto?
Bueno, pues normalmente, a ver, as organizacións como poden ser os ayuntamientos ou incluso as xuntas suelen ofrecer espacios de traballo compartidos, non? Para poder levar a cabo, xuntar ideas de diferentes aplicacións ou de diferentes negocios que ti queiras emprender ou tal, como por exemplo foi no noso caso do coworking, que nos apoyamos neles para, bueno, ter un sitio para reunirnos e tal, antes de ter a oficina aquí, obviamente, pero, bueno, podes te apoiar neso e tamén te podes apoiar o que a clave é que te reúnas da xente que realmente se vai axudar a levar a idea a cabo, porque ti podes, como te comentaba antes, podes ter unha aplicación que sea moi boa, que se non tes unha persona que che sepa guiar e os pasos que tens que dar para poder chegar a vendela ben, é imposible. Podes ter a mellor app do mercado que se non ten visibilidade é imposible vendela. Entonces, para min, eso é crucial. É crucial ter un bo produto, eso sí, ter unha boa app, porque con unha app mala tampouco vendes, pero saber vender, a saber onde tens que chegar, a que público tens que alcanzar é primordial. Sí, porque entre tanta aplicación que hai agora, unha máis, perdes. Non se nota, non? É o que se suele dicir, sí, tens que destacar, tens que ter ese carácter diferenciador con outras apps que hacen no mismo gremio, non? Bueno, agora xa para acabar, a última pregunta, un poquinho máis tranquila, non? Menos técnica tamén, que tamén pode servir noutro ámbito a xente, agora co tema do teletraballo, además, sin que tanto ti como Mario, que tedes un traballo así que pode ter moitas diferencias, pero ten mellor unha similitud, que é que moito tempo tedes que pasalo sentado, tedes que estar mirando un punto fijo, estar concentrados. Entonces, que lle recomendarías a esa xente, sabes, que ao mellor agora que está tamén traballando desde a casa e tal, que facedes vos para un pouco estirar as pernas despois, desconectar e sentirte un pouquinho mellor, porque a veces quedas agarrotado, de verdad. Sí. A ver, eso tens que apoiarte un pouco tamén nos teus hobbies, non? Eu é o que fago, polo menos, a ver, eu se te das cuenta, entre traballo, estudios, aplicación e tal, ao mellor pasoche 12-13 horas ao día sentado, pero sentado da mesma posición e sin moverme, entonces a mí sempre me gustou moito o deporte, entón utilizo para desconectar. Cando xa levo un cacho que estou aturullado e tal, pois intento desconectar, ou salo correr, ou pillo a bici e fago unha ruta, ou intento salir un pouco da monotonía, non? E mesmo ahora eu sufro bastantes problemas de espalda por ese motivo, non? Por estar moitas horas sentado, queiras que non, acaba che cargando a espalda, é complicado, non? Pero bueno, sempre tens que aprender un pouco a desconectar nos momentos que tens que desconectar e... Sí. Pois, despois desta pregunta, desta resposta, que xa non nos queda nada máis que darche as gracias e esperar que esa aplicación chegue o máis lexos posible e que nos invites a unhas cañas cando se así. Por eso non hai problema, eu tamén darvos un pouco as gracias a vos, non? Por darnos esta oportunidade, por tamén darlle un pouco de visibilidade a este proxecto que estamos intentando sacar adiante o mellor que podemos e todo este apoio que se dá para facelo visible e tal é primordial, entón, nada, gracias a vos tamén por isto. Ahora xa o codo é o que toca. Son Fran Paisfondo, son ingeniero informático, son natural de aquí da Ponte e eu son Camariñas.